Final máis favorecido Racing Vilalbés, que viu como Vilalonga se adiantou ata en dúas oportunidades no partido. Vilalonga prácticamente xogábase unha das últimas balas que lle quedan para evitar o cuarto posto de descenso. Parece que os outros tres xa están seguros, Narón, Céltica, Bergantiños. Si, hai que lembrar que son 4 equipos que descenden, directos, pero hai que agardar. Tres, claro. Sí. Hai que agardar, por iso hai equipos que parece que están moi arriba na táboa, pero non están tanto. Sí. O 1-0 marcado por Jorge Fernández de penalti, empataba o Racing Vilalbés con ese gol afortunado en propia porta, marcaba o arxentino Leo. Na segunda metade, outro gol de Jorge Fernández, que está a ter uns rexistros moi notables cun equipo da zona baixa como é o Vilalonga. E o definitivo empate a 2, esta é a repetición do gol de Jorge Fernández, e o definitivo empate a 2 que lle permite respirar o Racing Vilalbés, marcado por Justino. Así rematou o partido no campo de San Pedro, un partido da zona baixa.